Ola, nós somos Fran Loira e Manuel. e vamos a falaros sobre o libro El Antigo Egipto en 30 segundos. O autor é Kat Singer e o ilustrador é Melvin Evans. Tibero tuvo o asesoramento dun científico, Jacqueline Williamson. O libro trata sobre a vida dos egipcios, o seu traballo, a súa forma de vida e a súa religión. Recomendamos este libro para un traballo de historia. A min gustame a páxina 14, xa que fala sobre a agricultura no río Nilo. Sabíades que a terra ao lado do río Nilo chamabanlle Terra Negra? Pois cosas así podedes aprender neste libro. Pois a min gustame a páxina 64, xa que fala sobre os seus deuses. Coñecíades estes deuses? A min gustame moito. Ra, Horus, Bastet e Anubis. Pois podedes coñecer algúns máis. O libro atópase nesta zoa. Pois, ata pronto! Chao. Recomenda Recomendamos este libro para calquer situación